Ser diferente fainos grandes, a túa man é o meu escudo. Hoxe declaramos que ser diferente non é un defecto. O acoso alimentarse do silencio e do medo. A partir de hoxe prometemos non mirar para outro lado. O acoso remata onde empeza a nosa empatía. Pedímoslle ás persoas que toman decisións que non miren para outro lado. Non somos números nun informe, somos vidas que coidar. Necesitamos protocolos reais, medios de protección xa. Porque hoxe aprendemos que a túa man é o meu escudo. Ya me han dicho que soy buena para nadar y que el aire que respiro está de más. Me han clavado en la pared contra la espada, he perdido hasta las ganas de llorar.